Cemiterio de Arenis de Mar. O cemiterio de Arenis de Mar sitúase fronte á costa mediterránea, no alto do Cerro da Piedade. Realizado por Domingo Casacuberta e Elías Rollent, as obras finalizan en 1867. Posteriormente, e ata a segunda década do século XX, sufriría diversas ampliacións. Anexas á fachada principal, atópanse as dependencias de servizos coa Casa do Garda e a antiga sala de autopsias, un espazo que foi remodelado na actualidade para albergar o centro de información para o visitante. Xa no interior, a zona norte organízase mediante nichos acaroados ao muro de peche. Pola súa banda, o sector central destaca por albergar a Capela da Piedade e un gran número de destacadas sepulturas. Por último, a área sur está configurada por tramos de nichos nas paredes laterais leste e oeste. Ademais, hai que sinalar o coñecido como Cemiterio dos Disidentes, onde se enterraban ata mediados do século pasado as persoas suicidas, xunto coas ateas ou agnósticas. Neste camposanto podemos atopar obras de importantes escultores e arquitectos do século XIX e principios do XX, de estilos modernista e noucentista. Cabe mencionar o Panteón de Hugh Bosch, obra atribuída a Enric Sagnier, e as esculturas de artistas como Josep Llimona, Venanci Balmitjana ou Frederic Marès, entre outros. Tamén é significativo o Panteón da moza Emilia de Rovira, que encerra detrás unha triste historia de amor imposible. En canto ás personalidades enterradas no cemiterio, destacan o famoso compositor Augusto Algueró, os escritores Félix Cucurul e Lluís Ferran de Pol, e o poeta Salvador Espriu. Este último converteuno en mito literario cunha obra na que invirte as letras do nome Arenis por Cemiterio de Sinera.